Os representantes dos traballadores da limpeza e a empresa concesionaria do servizo Urbaser seguen sen achegar posturas, polo que de momento manténse a convocatoria de folga indefinida a partir de mañá. O paro coincide en plena festa da Dorna e coas celebracións de agosto ás portas, polo que o impacto sería moito maior ou incrementarse notablemente a poboación e a produción de residuos. Por esta razón, o Concello de Ribeira emitiu unha serie de recomendacións, como a de depositar as bolsas de lixo nos contedores son os días fixados como servizos mínimos ou introducir os restos orgánicos en dobre bolsa para evitar os cheiros. No Concello de Ribeira vémonos na obriga, non, de informar a veciñanza de Ribeira, de pedirlle a súa colaboración para que no caso de se producir esta folga de lixo en Ribeira, sabemos que son datas festivas, non, coa festa da Dorna, con miles de persoas chegando de todos os puntos do país a Ribeira para desfrutar das súas vacacións, pois é necesario que dende o Concello de Ribeira pois pidamos a colaboración cidadá, non? En ese sentido, pois pedimos ya a veciñanza que intente reducir o máximo posible a xeración de residuos e que no caso dos residuos que poden causar máis cheiros, pois que os introduza en unha doble bolsa, non? Estou falando de residuos orgánicos, como por exemplo os peixes, os restos de peixe e demais, que poden provocar moito cheiro cando as temperaturas son moi elevadas, non? Ademais, os días de recollida establecidos nos servizos mínimos, fixados no 50%, nos que se tentará priorizar aquelas zonas onde se celebren festas, garantirase a recollida en zonas sensibles como o Hospital do Barbanza, centros de saúde da terceira idade, escolas infantís ou centros de persoas con diversidade funcional. Tamén se priorizará na contorna de mercados, supermercados e zonas de ocio ou concentración de bares para garantir a hixiene e seguridade. Dende a Alcaldía informarán puntualmente das novas que se vayan producindo a través de bandos informativos e outros medios. Habilitaremos pois puntos de información nas pantallas LED que temos por parte do Concello, na páxina web municipal ou nas redes sociais. Evidentemente, iremos informando periódicamente porque se pasan os días e vemos que a folga non se soluciona, teremos que incrementar os servizos mínimos para evitar que o lixo pois chegue a máis, non?